vostede perfectamente consciente do que dice. Todo mundo pode cometer erros, señoría, pero si ser consciente e falsear no Parlamento, a súa conciencia e a miña non son compatibles. Señoría, dicir que non pretexamos unha proposta para a cultura e para o turismo, como que non? Antes que o Goberno de España. Que non informamos aos concellos. Dende o primeiro día está o presidente de todos os alcaldes e presidentes de Diputación no noso órgano de coordinación. Que ocorre? Que o presidente Afegán non ten os suficientes galós do Partido Socialista para representar os alcaldes do país. Que pasa? Que o presidente Afén pode representar os alcaldes de España e o presidente Afegán non pode representar os alcaldes de Galicia. Pero, señor Caballero, sexa vostede autónomo e teña criterio propio para que poda dirixir, ou polo menos intentar dirixir, o seu partido. Sería fundamental. Como que 1,5 millón de mascarillas, cando o Goberno de España non existía, puxemos a disposición dos concellos. E por que nós, señoría, se non temos o mando único? 4 millóns a disposición dos traballadores que iban a traballar a partir do luns e que non había unha soa mascarilla disponible no mercado. 4 millóns de mascarillas. 2.200.000 mascarillas gratis dende fai uns días nas farmacias do país a 700.000 galegos que teñen recursos básicos e recursos contidos e que temos que axudalos. Como que non traballamos e que non informamos? Se non facemos outra cousa. Se o presidente Afegán ven a todas as reunións convocadas e ten a mesma información que teñen o resto dos que conforman. Señor Caballero, con todos os respetos, mire, vostede dixo tantas cousas durante esta crise que ben vale a pena, polo menos recordar algunhas delas, porque non deixa de ser simpáticas. Dixo vostede que criticar o plan de desescalada presentado polo Goberno era unha falta de respeto e un desplante a todos os galegos. Leo textualmente, o 28, martes. Sabe vostede o que dixo o presidente Aragón, o presidente Castela Mancha e o presidente Valencia sobre o plan de desescalada? Que pasa? Que estos tamén teñen unha falta de respeto os presidentes autonómicos do Partido Socialista que criticaron duramente o plan de desescalada dentro, como é natural, de todas as posibilidades que teñen que criticar dentro do seu partido. É dicir, que son socialistas como vostede, pero non, realmente igual é dun Partido Socialista distinto. Faltar o respeto é calar e tragar sin rechistar todo o que ven do mando único, señor Caballero. Di tamén que non presentamos informes técnicos, pero levamos mes e medio non movéndonos ni un milímetro do que o Comité de Expertos concreta, o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Como que non presentamos informes técnicos? Pero si todos os protocolos, si todos os circuitos de COVID foron diseñados polo Comité Clínico, si a desescalada e a reprogramación hospitalaria foi diseñada polo Comité Clínico, si o incremento da actividade e os protocolos en atención primaria acabamos de aprobalo o martes pasado despois de 3 reunións polo Comité Clínico. Pero se non movemos un paso sin que o Comité Clínico concrete con exactitude que é o que temos que facer na sanidade. Dixo tamén que se utilizasen os test do Goberno e que era un irresponsable por non utilizar os test do Goberno. E agora resulta que o que se me pide no Goberno é que non compute esos test, porque esos test non son diagnósticos. Señor Caballero, sí, gravísimo. Si chegara a facerlle caso a vostede, houbera enchido as residencias de falsos positivos e de falsos negativos. Eso tamén os xulgará a historia. Non é mentira, señoría. Teño a súa disposición unha instrucción do Ministerio de Sanidade, ahora que vostede fala das cárceres, sorprendente. E como vostede saca o tema das cárceres, eu creo que xa está ben. O que recibimos do Ministerio de Sanidade é unha instrucción onde dice para os internos, para os presos, facerlle unha PCR e para os maiores nas residencias un test rápido. Iso está publicado, señor Caballero. Cree vostede que isto non vai a ter responsabilidade? Que ocorrería se como presidente da Xunta de Galicia sigo a instrucción do Ministerio de Sanidade e para os presos fago uns diagnósticos finos de PCR e para os residentes da terceira idade fago unhos test que agora resulta que os membros de coalición do Goberno consideran que son unhos test inválidos, insuficientes e non deben de utilizarse? Señor Caballero, eso está escrito. E lle podo asegurar que cando pase todo isto, haberá
unha chea de responsabilidades que habrá que depurar. E por iso, cando me fala vostede de test e intenta dicirme que se non fun riguroso e que se utilicei a confrontación co Goberno de España. Eu utilicei a confrontación co Goberno de España para defender a saúde dos galegos e o volvería a facer todos os días, señor Caballero. Non teña vostede ningunha dúbida, non teño ningún compromiso con ninguén, dende que xurei o meu cargo de presidente da Xunta que cos galegos. Ningún. E por iso os galegos merecen un respeto. E por iso, señoría, cando vostede dice que a proposta de desescalada por áreas sanitarias é, leo literalmente, unha proposta de café. Pero como que unha proposta de café? Pero se é a proposta do presidente de Extremadura, é a proposta do presidente de Aragón, é a proposta do presidente de Castela Mancha, é a proposta do presidente de Valencia. Pero vostede non se entera que no seu partido hai xente que antes de falar mentira, pois nada, resulta que chama mentirosos a todos os presidentes de comunidades autónomas do Partido Socialista. Fale vostede con eles, aprenda un pouco de rigor sanitario, que dende logo eles o practicaron durante a conferencia de presidentes. Mire, señorías, eu remato porque creo realmente que pensei que non íbamos a entrar neste tipo de consideracións. Alá vostedes. Alá vostedes, señor Caballero, pero, hombre, decir as cousas que vostede dice é cando menos sorprendente. Mire, señor Caballero, vostede fala dos recortes. Pero vostede sabe que o presidente que deixou un país co 22% de paro, cun déficit público do 9%, foi un presidente socialista. E vostede sabe como vai a quedar España con outro presidente socialista. Esos son os recortes, señoría. Cal é o déficit público que vai a ter España? Cal é a débeda pública que vai a ter España? Cal é, señoría, a baixada do Produto Interior Bruto que vai a ter España? Cal é o número de parados que van a haber en España? Será isto culpa do Partido Popular, señoría? Isto será culpa do Partido Popular? No mesmo xeito que o señor Rodríguez Zapatero deixou unha España prácticamente en quebra, decir agora que a responsabilidade dos recortes é do goberno que o sucedeu é algo que creo indigno. E agora resulta, señoría, que haberá o que teña que haber, pero lle podo asegurar que a situación xerada no noso país non é responsabilidade de un partido político, senón responsabilidade dunha pandemia. E o que temos é ver como xestionamos cada un as súas responsabilidades. Vostedes, con maior intensidade, vostede é o responsable de Esquerda en Común no Parlamento, estaban a favor do estado de alarma. Está moi ben. Perfecto. Vostedes digan o que consideren oportuno. Durante 6 semanas votamos a favor do estado de alarma sin condicións. E plantexamos outro día que é necesario e se pode reformar a Lei Orgánica de Saúde Pública. Que é necesario e se pode, se quere, reformar a Lei de Seguridade. E que hai instrumentos legais para non utilizar un estado de alarma absolutamente excepcional no país. Vostede sabe que o presidente da República Francesa levou unha lei ao Parlamento para ser aprobada a Lei de Emerxencia Sanitaria para a República Francesa. Vostede sabe que o primer ministro portugués deixou sin efecto o estado de alarma e aprobou e concretou dentro do seu ordenamento xurídico o que Portugal considera o estado de calamidade. Vostede sabe que a canciller alemán está pactando cos Länder a utilización do desconfinamento de Alemania, de acordo cos presidentes dos Länder. Solamente hai un país, señoría, donde se decidiu isto sin consultar os organismos de oposición. Ahora ben, como é natural, cada un saberá escribir exactamente o contido e alcance do que fixo durante esta pandemia. Nós, dende logo, non temos máis interese que traballar, e iso sí, cando se verten acusacións que entendemos non se corresponden coa realidade, explicarlle aos galegos o noso posicionamento, para que os galegos formen opinión e así os galegos poderán decidir o que consideren oportuno. Cal é a actitude de cada quen, que fixo cada quen, pero xa lle podo asegurar, señor Caballero, que eu non me lío nin me guío por ningún partido político. Desde fai moito tempo traslado como presidente da Comunidade Autónoma que o meu obxectivo e o meu compromiso é con Galicia. E como o meu obxectivo e o meu compromiso con Galicia, non teño máis nada que decir. Moitísimas grazas. Gracias, señor presidente.
Ronda especial de aclaracións, Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Moitas grazas. Quero empezar esta segunda intervención agradecendo o traballo que fai todo o personal do Parlamento e moi especialmente a Xosé Manuel, que acabamos de ver limpando este espazo, pero tamén quero aproveitar para visibilizar a todas as mulleres que son as que habitualmente fan esta labor e con elas as precarizadas nos ámbitos do coidado. Creo que é tamén obriga que as rescatemos desa precariedade, porque se algo nos demostrou esta pandemia é que precisamente o seu labor e o seu traballo é fundamental. Eu, señor Feijóo, quero dicirlle que hai feitos que son incontestables. Vostede compareceu 24 veces na TVG durante esta pandemia, só 2 veces nesta Cámara. Ese é un feito incontestable e, desde logo, non hai cinismo político que poda tapar esta realidade. 24 roldas de prensa retransmitidas en directo nunha TVG que cada vez é máis Telefeijóo e só 2 comparecencias neste Parlamento. E quero lembrarlle o que decía o líder do seu partido, Pablo Casado, decía: nos resímenes bananeiros estílase a propaganda pública en televisión para culto o líder, pero nas democracias parlamentarias as mensaxes á nación diríxense desde os congresos. Tamén os galegos e galegas teñen que saber que ao longo desta crise o presidente da Xunta non consensuou ni unha soa medida con ningunha das forzas políticas deste Parlamento. En no BNG trasladamos moitas propostas e trasladamos sempre esa vontade de acordo, máis alá das diferencias políticas que as hai, e son moitas, e máis alá das críticas que temos a respecto dos graves erros que cometeu o seu goberno nesta crise. Non consensuou ni unha soa proposta, ni unha soa medida. De feito, hoxe traemos a este Parlamento unha proposta, un gran acordo de país, que di vostede, nada. Decímoslle, reforce a atención primaria, porque sabe que recortou 2.000 millóns e que ten menos recursos. Que di vostede? Nada. Decímoslle, hai que poñer en cuestión ese modelo das residencias privatizadas. Que di vostede? Absolutamente nada. Nos temas trascendentais para o futuro, vostede non di aquí absolutamente nada. Sigue escondéndose nesa trécola do mando único e que non pode facer nada máis. Mentira, o goberno galego pode facer moito máis do que vostede di ou do que vostede quere facer. E eu, sinceramente, non sei se a sobriedade da que vostede nos falaba ao principio é vir aquí a negar os recortes na sanidade pública. Claro que hai menos camas, menos recursos e menos profesionais. E non hai menos camas porque o diga o Bloque Nacionalista Galego, é que o di o Instituto Galego de Estadística. Non sei se nos quere decir que minte o Instituto Galego de Estadística. E claro que hai menos camas, e por eso o seu goberno di que para cumplir os requisitos na desescalada ten que recurrir a hospitais de campaña, é dicir, a camas inexistentes que habría que montar en polideportivos ou en recintos feirais. Esa é a proposta que vostede traslada. E do mesmo xeito, non sei se a sobriedade da que vostede nos fala é negar o desastre que se produciu na xestión nas residencias de maiores. Hai un colectivo de 20.000 persoas que concentra o 45% dos falecementos por coronavirus. E a súa resposta ante un feito destas características é que outros o fixeron peor. Non sei se esa é a resposta que poden ter as familias das persoas que perderon a un ser querido nestas circunstancias. Creo que non é a resposta que lle debemos. Desde logo, está claro que fallou a prevención. E o que é un insulto ao personal sanitario e ao personal das residencias é que o Goberno tardara en semanas en darlles material e que sigan existindo problemas hoxe en día, ou que non estén intervidas todas as residencias de maiores nas que se produciu un contagio masivo con mortes moi importantes. A vostede, o mellor, eso lle parece unha minudencia. Creo que a todas as persoas que tiñan unha persoa nesa residencia que non sabían que estaba pasando, exixíanlle máis ao Goberno da Xunta
de Galiza. E, desde logo, non vai a poder silenciar o que pasou nas residencias de maiores. Pode poñer vostede o ventilador en marcha, pode vir aquí con todo o cinismo político que queira. Xa lle adianto, nos imos a requerir que haxa unha investigación. Hoxe tamén está investigando o que pasou a Fiscalía, porque, desde logo, se algo puxo de manifesto esta pandemia son os problemas que hai cando se mercantiliza un dereito como é o dereito a ter unha atención digna durante a vellez. E os datos aí tamén son incontestables. Hai 223 residencias, só 24 de xestións públicas. E nós, desde logo, imos traballar para que o modelo sexa outro moi diferente. E eu, só unha última cuestión, porque non temos tempo ilimitado como ten vostede. A Xunta ten que facer os seus deberes no desconfinamento, que é moito máis alá que vir con medidas de corte electoralista como as que lle vimos nos últimos tempos. Mire, vostede pode facer moito máis. Preocúpame que diga que sentido ten presentar un plan de desescalada galego, que veña ao Parlamento a preguntarse que eso non ten ningún sentido. Tería toda a lógica do mundo se realmente quixera exercer como presidente. E tería toda a lógica que o pactara non só cos grupos políticos, tamén con todos os axentes sociais e económicos en Galiza. Pero non, vostede prefire pasar de puntillas e dedicarse só a criticar. A Xunta de Galiza pode distribuir máscaras a toda a poboación de xeito gratuito e establecer un protocolo para que sexan obrigatorio. A Xunta de Galiza ten que ter un plan de rastrexo con personal contratado, formado e con protocolos claros, porque saben que ou acertamos na fase de desescalada ou hai ese plan de rastrexo real con capacidade para poder actuar, ou senón vamos a poder ter moitos problemas de futuro. Eu remato, señor presidente, desde logo lamento que no medio dunha pandemia, cun esforzo tan importante como leva feito a sociedade galega, a súa resposta sexa a confrontación estéril, o partidismo, facer de oposición da oposición ou instalarse no cinismo político. Para nós, desde logo, o importante é Galiza, a ela nos debemos e imos seguir traballando para que haxa un gran acordo de país, para que rescatemos as persoas, para que rescatemos os servizos públicos e para que teñamos esperanza en que podemos facer algo mellor para construir un país con máis oportunidades, porque está claro que seguir na rutina de que aquí todo se resolve con unha rolda de prensa televisada na TVG, a este país non lle vai funcionar. Está en xogo futuro e nos imos a traballar para pelealo, porque Galiza ten futuro se tomas decisións adecuadas. Gracias, terminou o seu tempo. Grupo Común de Esquerda, señor Sánchez. Ben, dixo o señor Feijóo, mentir en sede parlamentaria é grave. Eso xa define o cinismo co que vostede fala. Si é tan grave, agardo que xa non saia a falar despois, porque pouco ten que decir se nos atemos ao que estuvo dicindo durante toda a intervención. Mentiu tanto que en 5 minutos non dá tempo a contestarlle a todas as súas mentiras. O cinismo é absoluto cando vostede di que ocurriría nesta situación se a sanidade estuvera en mans do bipartito, porque vostedes apostaron pola sanidade pública. Instituto Galego de Estadística. Dende que vostede chegou a hoxe, 563 camas menos, menos 317 camas menos en funcionamento, menos 14 centros de atención primaria, menos 22 consultorios, menos 5 hospitais menos. No Instituto Galego de Estadística, un recorte do 7% na atención primaria.
Privatización de servicios, Laboratorio de Control de Galicia, adjudicado a Unilabs. Historia clínica electrónica, adjudicado a Indra. Telecomunicacións do Sergas, adjudicado a Telefónica. Teléfono de cita previa, adjudicado a Netacede. Servicios de suministro e logística, privatizado. E non sigo. E vostede pregunta que ocurriría. E eu pregúntolle unha vez máis, a ver se contesta. E non desvía a atención intoxicando. Pregúntolle algo moi concreto. Que ocurriría, señor Feijóo, se vostedes, en lugar de mirar cara a outro lado, cando houbo denuncias de incumplimento nas residencias de maiores privadas, actuaran e non miraran para outro lado? Que ocurriría? Sí. Aquí está o informe do Consello de Contas, organismo oficial, que vostede, mentindo unha vez máis, dixo descoñecer na televisión pública galega. En este informe, señor Feijóo, non di que non se inspeccione, eso inventa vostede para manipular. Di que a pesar de inspeccionarse e a pesar de que non se correxiron as deficiencias, as insuficiencias de persoal, que eran básicas para cuidar dos maiores, non se iniciaron expedientes sancionadores. Eso que di en Román Paladino, vostedes sabían que había infraccións e non actuaron. E non actuaron para favorecer a esas empresas cuyos empresarios cos que sae vostede nas fotografías. Vostede di que é un insulto e falta de respeto ás traballadoras das residencias. Outro exemplo máis de cinismo. Non encontro ningunha foto de vostede falando con esas traballadoras que levan anos denunciando a explotación destas empresarias que fan todos os días nas residencias de maiores e que afectan tamén a saúde dos maiores. Nunca lle vin unha foto cos empresarios que fan negocio a costa da saúde dos maiores, ten vostedes varias. Homenaxes tamén a empresarios que estafaron e que se dedican ao negocio das residencias. E iso nos leva, e non é unha abstracción, a preguntar se unha vez que se viu que por culpa de facer negocio coa saúde dos maiores, o 98% das mortes en residencias en Galicia son en residencias privadas, ten vostede a intención de mudar o modelo de atención aos maiores, señor Feijóo? Dos datos que vostede dan, 130 persoas que morreron en residencias, 126 morreron en residencias privadas. Cousa que ten moita relación, non fai falta ser ningún experto para saber que ten moita relación ca insuficiencia de medios que veñen denunciando as familias e as traballadoras. E vostede ven aquí a decir que nos insultamos e faltamos ao respeto. Quen está insultando e faltando ao respeto continuamente é vostede. Polo menos pida disculpas, asuma responsabilidades. E non se vaya polos cerros de Úbeda para contestar de algo tan grave como é a saúde das persoas, que houbo mortes por culpa das neglixencias. Ou a que se deben estes datos que se repiten unha e outra vez en Galicia e en todo o Estado? Sí, en todo o Estado, porque en todo o Estado se apostou por este modelo. Pero lle estamos dicindo aquí, vai cambiar algo vostede, cando di os datos e desminte. Sanidade pública. Non só os datos o desminten, que vostede apostou pola privatización, sino tamén as movilizacións constantes das profesionais, as que vostede agora ven a aplaudir. Vailles dar estabilidade laboral a que están pedindo dende fai anos, que tamén influi na calidade asistencial, señor Feijóo. O que lle dixen, enfermeras eventuais en loita, que levan toda a vida na precariedade, na inestabilidade. Vai a cambiar algo, vai a asumir algunha crítica, vai a recoñecer algún erro, porque vostede dixo, infalible non hai ninguén, dixo na primeira intervención. Parece que vostede sí, porque non asumiu ningún erro. Vai dar estabilidade ao persoal laboral, señor Feijóo. Vostede dixo que se anticiparon, pero como só está na súa cabeza esa anticipación? O 23 de marzo vostedes anunciaron o cese dunha responsable sanitaria que se atreveu a criticar aos responsables dos Sergas porque non lles deixaban protexerse, non lles deixaban utilizar mascarilla. A ver quen tiña razón, a responsable sanitaria cesada ou os dirixentes dos Sergas que lle decían que non podía poñer mascarilla para atender aos seus pacientes. Como que se anticipou? Anticipouse tamén cos autónomos. Cando é unha das poucas, creo que 4 comunidades autónomas, que ainda non lle dieron axudas aos autónomos. Vostede non sabe que hai autónomos que non queren endebedarse máis, non recorrer a préstamos, sino que queren ter axudas para pagar eses gastos que teñen que non poden aprazar. Vostede non se anticipou aínda que as axudas ao aluguer. Creou unha mini campaña, eso sí, pero aínda non saiu a orde de axudas ao aluguer.
Mentras outras comunidades autónomas utilizaban o autogoberno que vostede reclama. Vostede reclama autogoberno. Quen lle impide vostede dar axudas directas aos autónomos? Que decreto estatal lle impide a vostede facer plans sectoriais dos sectores máis afectados? Que decreto lle impide a vostede xuntar aos sindicatos, ás forzas políticas e falar de como vamos a sair desta crise para que non sexa como a que pilotaron vostedes despois do 2008? Gracias. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Caballero. Señor presidente, señor Feijóo, nos entendemos e respetamos que vostede dé todas as roldas de prensa que considere oportunos dar. O que, dende logo, cuestionamos é que se utilice a Televisión de Galicia para retransmitir 26 roldas de prensa en directo, de forma continua nesta crise, de forma que o Goberno de Galicia e o Partido Popular utilizan os medios públicos de comunicación ao seu xeito e ao seu interese. Vostede acudiu ata hoxe a esta Cámara Parlamentaria nunha soa ocasión. Mentres tanto, o presidente do Goberno de España acudiu en 6 ocasións ao Congreso dos Deputados. É certo que pedir unha prórroga de alarma, coa mesma necesidade de que vostede acude cando está en situacións de interinidade na situación política en que vive Galicia. E eu entendo que vostede non quera acudir hoxe ao Parlamento de Galicia porque hoxe atopámonos que o Partido Popular nas intervencións do señor Feijóo e do señor Puig xa perdeu a pel de ovella. Xa amosou o Partido Popular en Vena. O mesmo Partido Popular de Casado, de Ayuso, de Feijóo, a súa intervención de confrontación co Goberno de España, desculparse das responsabilidades e do feito de poder gobernar en Galicia. A súa escapada de responsabilidades é a mellor mostra. Vostedes representan o Partido Popular da confrontación co Goberno de España. E cando vostede quere dar leccións de mentiras e de verdade, a súa intervención é mentira pura, señor Feijóo. A súa intervención está chea de mentiras agregadas de forma continua que non hai tempo para contestar en 5 minutos despois de escoitar media hora seguida de plantexamentos terxiversados, de cambiar datas, de cambiar declaracións. Esa é a realidade da verdade dos feitos e das mentiras do Partido Popular. Pero claro que lle vou a contestar dúas cuestións. En sanidade pública, por moito que vostede se quera poñer a medalla de defender a sanidade pública, toda a cidadanía galega saben dos recortes, das privatizacións, da precarización do emprego que o Partido Popular fixo en Galicia durante 11 anos e que nos fixo chegar cun sistema sanitario máis debilitado. E a mellor mostra é o orzamento. Déixense de engañar. Déixense de engañar en cuestións de orzamentos. En épocas de dificultade e de crise había menos orzamento en términos corrientes, pero incluso cando chega o orzamento en fase de recuperación, en términos constantes, comparando os valores económicos constantes, sí, señor Puig, os orzamentos que hai na actualidade non chegan ao nivel de orzamentos que houve en gobernos anteriores hai 11 anos si comparan con unidades monetarias comparables. Non enganen cando os custes de inversión en maquinaria hospitalaria son moito máis grandes e o podemos facer cando queiran co tempo que queiramos. Poñemos unha pizarra, señor Puig, e facemos as contas, como fai vostede eu cando damos clase, cando queira. Imos a desgranar as mentiras, o que pasa é que non temos tempo para tantas horas de mentiras acumuladas do Partido Popular na TVG, para tantas mentiras que se plantexan de forma xeral. En residencias, é gravísimo, señor Feijóo, que vostede diga en Cámara Parlamentaria que claro que vostedes se anticiparon. É o máis grave que poden vostedes dicir. Porque se o Partido Popular se anticipou, sabendo o que iba a ocurrir coa pandemia e co que podía ocurrir nas residencias, haberá demasiadas familias que se están preguntando en que e como reaccionaron con esa anticipación.
non sigan cometendo o erro de intentarse poñerse medallas que non lle corresponden, nin intentar atribuirse unha anticipación que non tiveron e que non lle exiximos que tivéramos porque non o tivemos o conxunto das forzas políticas nin en España nin en Galicia. Vostede decretou o estado de emerxencia 3 horas despois do que o presidente do Goberno anunciara o estado de alarma na televisión pública. E vostede sinala, hoxe recoñece aquí, que vostede confronta co Goberno de España para defender a saúde da cidadanía galega. Mentira. Vostede confronta polo interés do Partido Popular ou pola súa estratexia oculta. Cando vostede pide que non se prorrogue o estado de alarma, non defende a saúde dos galegos e das galegas. Por iso a cidadanía galega non confía en vostede cando pide que non se prorrogue o estado de alarma. É unha decisión gravísima, que é certo que limita dereitos, o da mobilidade e o da reunión, pero todos os galegos sabemos que hai que limitar as reunións e a mobilidade nesta fase de desescalada e que o mellor mecanismo para facelo é o estado de alarma, que ademais está reguladamente creado para iso, para crises sanitarias e para epidemias. Como se iba a controlar algo despois? Vostedes que tanto anticiparon, acórdanse cando o 13 de marzo vostedes dicen que todo se sabía, pois o día anterior o Partido Popular o decía claro. Ayuso, nun medio, por certo, próximo ao pensamento de dereitas e conservador, Ayuso declara que su gobierno non va a cerrar Madrid. Xoves día antes a que Pedro Sánchez anunciase o estado de confinamento e o estado de alarma. Claro que non quería detallar. Quere ler o contido xeral? Non quere permitir que o goberno vaya a pechar. O dice o señor Feijóo que o presidente autonómico non pode pechar as fronteiras. E ten vostede razón. Pero sabe o que pasa? Que a declaración da señora Ayuso é moi clara. Madrid non se va a cerrar ou, desde luego, non será por orden del Gobierno regional. Non querían cerralo, non querían pechalo, está aquí nos medios. Non terxiversen a realidade, señor Feijóo. Señor Feijóo, vostede debe acompañar o Goberno de España nas medidas de políticas sociais e de saída da crise que está tomando con carácter progresista frente ao que vostedes plantexan. 200.000 galegos teñen ingresos por ERTES cun Goberno de España que adopta medidas para iso. 60.000 autónomos galegos teñen prestacións sociais extraordinarias cada mes, a diferencia do que sempre ocurría nas crises cando gobernaba o Partido Popular. Os empregados e empregadas do fogar saben tamén desa necesidade e vostede preferiu outra exposición, a da confrontación, non para defender os intereses dos galegos nin no sanitario, nin no económico, nin no social. Vostede estivo contra o estado de alarma cunha estratexia oculta que debería aclarar a cidadanía galega, porque vostede é o único que ten outros intereses distintos aos de defender en prioridade a saúde e a loita contra a crise económica e social. E nós quedemos unha situación extraordinaria para que se permita un goberno de forma interina porque hai unha pandemia moi grave e pedimos que sexa responsable, que abandoe esa estrategia de confrontación que as galegas e galegos non seguimos. O seu abandono das medidas de protección da cidadanía, da saúde da cidadanía e da vida co estado de alarma son gravísimas e responden ao que hoxe vimos, ao Partido Popular de Casado, de Ayuso e de Feijóo e non a un presidente de Galicia que defenda por riba de todo a saúde da cidadanía galega. Terminou o seu tempo. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Puig. Ben, moitas gracias, señor presidente. Na miña primeira intervención o que quixen foi deixar constancia da preocupación que temos algúns demócratas polo feito de que o estado de alarma está centralizando competencias de unha forma moi intensa, está levando á adopción de medidas improvisadas e arbitrarias sin ter en conta as comunidades autónomas
e, ademais, porque se quere prolongar indefinidamente. Aquí a esquerda desta casa non dixo nada sobre a conveniencia de que remate o estado de alarma e a posibilidade de atender a pandemia sanitaria simplemente coa toda a legislación sanitaria de pandemias que existe en España. Pero que, ademais, a preocupación hoxe é maior, porque resulta que o estado de alarma o está aplicando unha esquerda progresista que non distingue o que unha persona que está nunha residencia dunha persona que está nunha prisión, que confunde prisións con residencias, que desde logo ten problemas para distinguir o que é verdade do que é mentira, unha oposición que cando estábamos en período normal, democrático, e aquí alguén rachaba unha foto dicindo do jefe do Estado, dicindo que estábamos vivindo xa nun estado de excepción e cala cando realmente estamos vivindo no estado de excepción porque goberno que eles apoian, é unha esquerda que ten unha clara simetría na asunción das propias responsabilidades en relación coas que lle botan en riba aos demais, non? Señor Sánchez, eu recordo da transparencia. Busque vostede os contratos que empezan agora a publicarse a ver se aí hai algún problema de amigos. E sexan vostedes no Goberno de Madrid tan entusiastas persecutores das amistades e as empresas raras coas que se contratan cuestións de toda índole. Ben, o problema de todo isto é que esta centralización e esta improvisación nos leva a unha incertidume que está a xerar graves problemas. O método do Goberno de España consiste en dou unha rolda de prensa, fago un anuncio, despois reúno o Consello de Ministros, teño unha boa discusión entre algúns membros do Goberno e outros membros do Goberno que se pelexen porque non coinciden. Despois, a última hora, saco unha norma, se pode ser un domingo ás 11 da noite, aínda millor, que afecta a millóns de persoas o que van a facer o día seguinte, e unha vez que está publicada, resulta que hai que interpretala, porque pode ser que o delegado do Goberno en Asturias diga que esa norma se interpreta dunha maneira e o de Galicia diga que se pode interpretar de outra. Hai moitos exemplos, os nenos que non sabían se podían sair á rúa con 12, con 13, con 14 anos, primeiro eran 12, despois foron 14, despois quedaron na casa tamén os do 14 e só saíron os do 13. Agora se di se van a ir a metade dos nenos aos colexios públicos e os outros van quedar na casa. En fin, improvisacións unha tras outra. Desescalada en fases, o Bloque nos pide que desescalemos por comarcas, o señor Caballero pide que sexa por provincias, os señores do Grupo Común da Esquerra primeiro din que por áreas sanitarias, pero de repente sacan un tuit e din que como as áreas sanitarias dependen de Feijóo, mellor que dependa do Goberno de Madrid e que, polo tanto, por provincias. Ben, nós aquí estamos aplicando uns criterios, eso estamos explicando nas reunións, unhas veces se aceptan, outras non, pero parece razoable que a desescalada se faga, se está vencellada a asistencia sanitaria, precisamente polas áreas sanitarias, non? E, finalmente, se podemos sair ou non á rúa, 1 millón de galegos pendentes da interpretación do seu delegado do Goberno que houbo recurso de alzada e onte o presidente Sánchez dixo que ele entendía que os galegos podíamos sair. E a verdade, pois, en fin, deixa unha posición un pouco estrana ao delegado de Goberno en Galicia, porque onte foi o que dixo o señor Sánchez, non sei se improvisadamente hoxe volverán a reunirse para debatilo, pero de momento está así. Mentres tanto, que pasa con tanta improvisación? Pois a Federación Galega de Comercio di que a desescalada é unha idea desescabellada, que non poden sair, os da hostelería pensan que con 30% e que se ademais se abren, se lles quitan os ERTES, pois non van a poder abrir, as PEMES din que todo isto é un contrasentido, que é unha improvisación, que xenera inseguridade xurídica, que é un despropósito, e así sucesivamente. Afecta ao sector privado, pero que tamén afecta ás administracións públicas. Permítame que me deteña un pouco sobre isto. Unha das cuestións que pulula polo aire é que vostedes queren levar a recuperación económica da man do estado de alarma, cousa que, por certo, non fixo o PP, cousa que, por certo, o PP non daba recursos, non daban recursos. Recordemos todo o plan de pago proveedores, para empezar, que foron recursos directos a familias e pequenas e medianas empresas que estaban colgadas de administracións que non lles pagaban, e xa non é que non recibiran rentas, é que non recibían os gastos que xa tiñan feitos. Pero, bueno, dito todo isto, o problema é que temos que pilotar a saída da crise e vostedes queren facerlo de forma centralizada e arbitraria. Hai un antecedente que é o Fondo do Plan Concertado para Servicios Sociais. Vostedes cambiaron, co decreto de alarma, cambiaron o sistema de reparto do Plan Concertado de tal maneira que Galicia, dos 300 millóns de euros, se se aplicase o que se viña aplicando para repartir os fondos do Plan Concertado, lle tocarían 25 millóns e nos tocan 17. No reparto do 0,7 do IRPF resulta que todas as comunidades
comunidades autónomas, agás, Madrid, Andalucía, Galicia e Cataluña suben un 11%, Galicia apenas chega a 1%. E agora sacan os 16.000 millóns de fondo, onde, curiosamente, tamén se muda todo o sistema de financiamento autonómico e fan unha cousa que non hai moi ben quen entenda, que priorizan para un fondo que o que ten que ter é a sanidade en forma por si hai unha nova crise sanitaria, e vostedes o que priman son os que xa foron atendidos. Desta maneira, a atención primaria que vostedes están dicindo aquí que é o máis importante gastar en atención primaria, ese fondo non a contempla en absoluto, non contempla en absoluto todo o que se fixo nas residencias medicalizadas porque se consideran que non son camas hospitalarias e, finalmente, pois o que están a facer é a deixar unha marxe a poboación protexida, que no caso de Galicia é o determinante do gasto sanitario, non? Sanidade, falan vostedes de Sanidade e de Consello de Contas. Eu lle recordo o que decía literalmente o Consello de Contas no informe da xestión sanitaria do último goberno da esquerda progresista en Galicia. 600 millóns de déficit e esta circunstancia pon en situación delicada o financiamento dos Sergas, non só para o ano 2008, senón tamén para exercicios futuros, afectando claramente a sostibilidade do gasto sanitario. Isto foi o que este goberno se encontrou. Remate, por favor. E a sanidade está moito mellor. Señor presidente, medio segundo. A Xunta non fixo nada disto. Aquí non se publicaron normas a última hora da mañá, nin se tivo os nenos esperando para ver se tiñan que sair con 13 ou 14 anos. E se foi claro co tema da desescalada. E certamente todo iso está a servir para que en Galicia as cousas, entendo eu, que vayan un pouco millor. Presidente, en Galicia todos temos claro quen impuxo medidas extremas e pide a prórroga indefinida, e quen preferiu o diálogo e a normalidade constitucional, quen abriu unha cámara pechada e quen pechou unha cámara que estaba aberta, quen tratou de respostar á prensa e quen filtrou os periodistas que mesmo amenazaron con non ir ás roldas de prensa, quen persigue a oposición e mesmo a denuncia e quen a respecta, quen actúa con transparencia, quen actúa con opacidade, quen toma medidas con anticipación o quen fai anuncios, despois os debate, despois os publica e despois os interpreta. Quen prioriza as persoas e quen prioriza as eleccións. E tamén temos claro quen traballou coa razón e a prudencia e quen o fixo con improvisación. En definitiva, quen ten madeira e quen ten madeira para ser opositor. Gracias. E creo que nós non moi bo. Gracias. Terminou o tempo. Yo no toquei, no. Peche desta comparecencia por parte do presidente da Xunta. Moitas grazas. Señoría, señora Pontón, dixo vostede que daba moitas rodas de prensa. Dígame exactamente cantas teño que dar. Intentarei pactalas con vostedes, se lle parece ben. Unha rolda de prensa despois do Consello, unha rolda de prensa despois da Conferencia de Presidentes e unha rolda de prensa despois da reunión do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde por 8 semanas, 3 roldas de prensa, 24. ¿Le parece isto moito? Que quere que non dé a rolda de prensa despois do Consello, que non rolda de prensa despois da Conferencia de Presidentes? Pero si non se preocupe, señoría. Os galegos saben distinguir moi ben cando poden ter algún interese ou non. Os galegos son perfectamente libres para poñer ao medio que lle pete. Non teña vostede ningún problema. Vostede dá todas as roldas de prensa que considera oportunas. Si non informo, porque non informe. Sin informo, porque informo demasiado. Si me reúno con vostedes durante as últimas 7 semanas 6 veces, me dicen que só me reunín unha. Non importa, señoría. Vou a seguir vindo a este Parlamento. Para mí é unha honra. Son presidente porque son deputado. Cada un pois ten a súa propia opinión.
Mire, señoría, cando vostede dice, igual que o señor Sánchez, que os recursos sanitarios, que se as camas, si da igual. O señor Sánchez acaba de dicir hoxe en sede parlamentaria que temos 5 hospitales menos. E se queda tan campante. E se vai ao seu escano para dar leccións de verdade. Señor Sánchez, dígame que os hospitales pechamos. Eu solamente sei os hospitales que abrimos, os hospitales novos que construímos, os hospitais completos que equipamos, os hospitais que estamos ampliando e os hospitais que estamos construindo en plena pandemia e o Hospital da Coruña que queremos construir. Como pode vir vostede aquí a decir que pechamos 5 hospitales en Galicia? Refírese vostede ao Hospital Xeral en Vigo, onde estamos facendo a Cidade da Xustiza, quizás. De que fala, señor Sánchez? Fala de que privatizamos a sanidade porque damos un contrato a Telefónica para os teléfonos móviles e fixos dos Sergas. Pero vostede que plantexa unha Telefónica pública? Bueno, ese é o seu modelo, señoría. O seu modelo é un modelo que solamente trae pobreza e miseria. E lamentablemente o digo porque hai moitos galegos que xa o saben, que o están sufrindo. Creo que non é razonable entrar neste tipo de consideracións, porque falar das camas, mire, 7.524 camas, máis 2.286 privadas, máis o conxunto de públicas e privadas dá as 9.800. E 472 camas dispostas a desplegarse de forma inmediata, 10.281 camas. O que está pedindo o Goberno de España é cale a capacidade ante unha pandemia. Hoxe, o 70% das camas do Hospital do Sergas están baleiras. Esta é a situación de Galicia. O 70% das camas están baleiras. Ante o estrés máximo que pudera ocurrir ante unha pandemia, o que se pide é a capacidade máxima instalada. E isto é o que cumplimos sobradamente. A Comunidade de Valencia quería construir 3 hospitales de campaña. 3. A Comunidade de Madrid, como todos vimos, o IFEMA, o recinto ferial máis grande de España, en hospital de campaña. A Comunidade de Castela e León con hospitales de campaña desplegados. Nós non necesitamos desplegar ninguna cama de hospitales de campaña, ninguna. Por conseguinte, como isto de que non temos UCIs? 166 UCIs tiñamos cando empezamos a pandemia, en este momento temos 470 UCIs instaladas que se poden activar de forma inmediata. Hai algunha comunidade autónoma que fixera un incremento tan exponencial das UCIs sin necesitalas? Hai algunha comunidade autónoma, señorías, que poda decir o que eu acabo de referir? Hoxe, temos ocupadas polo COVID o 4,4% das camas UCI. O 4,4%. Entón, exactamente de que estamos falando aquí? De que se pechamos hospitais, camas, UCIs, cando resulta que non tuvemos máis hospitales na historia, cando non tuvemos máis UCIs na historia, cando non tivemos o confort hospitalario e con máis de 3.500 profesionais traballando en sanidade, máis que nunca na nosa historia, cando nunca investimos tanto en sanidade como agora, e cando non haberá ningún período dos últimos 40 anos da historia de Galicia no que se estén construindo e ampliando máis hospitais simultaneamente que agora. Creo que non merece respeto ese tipo de consideración simplemente porque alguén teña que vir á tribuna e dicir que en Galicia o IGE dice que se pecharon 5 hospitais. E se queda vostede tan campante e acude ao seu escano pensando que esa é o papel. Mire, señora Pontón, dice que non traemos o plantexamento e o plan de desescalada. Mire, acaba de salir un teletipo que dice, leo literalmente: sabrán las comunidades autónomas si cambian de fase o no entre el viernes noche y el sábado. Ministerio de Sanidad. E vostede me dice a mí que porque non traigo unha proposta de desescalada. Esta é a proposta do goberno que vostede apoia en Madrid e esta é a proposta do señor Caballero e do señor Sánchez. Nos vamos a enterar entre o venres pola noite e o sábado si pasamos de desescalada a fase 1. Esa é a cogobernanza que iniciamos dende o día de onte, señorías. Eso é realmente o respeto a un Parlamento de un país que ten competencias constitucionais na xestión sanitaria? Ese é o estado de alarma que vostedes protexen e que vostedes votan? Sí? Pois xa está, señor Caballero. Depois me fai a min responsable da situación da pandemia cando vostedes deciden o que fan, o que pechan, o que abren, cando abren e nin siquiera avisan.
É unha falta de respeto absoluta a este Parlamento, señoría. E unha falta de respeto absoluta á Constitución e ao Estatuto de Autonomía. Alá vostedes e o seu estado de alarma e o seu estado absolutamente impropio nunha democracia española. Si os galegos nos vamos a enterar o sábado pola noite se pasamos de fase 1 ou non. Pero que manda aquí, señoría? A democracia ou unha orde ministerial? Son as órdenes ministeriales os textos dos partidos demócratas que falan o Partido Socialista e Podemos co visto e place dos nacionalistas galegos. Sigan vostedes traballando en relación a este asunto que, insisto, serán recordados durante os seguintes anos pola democracia do país. Mire, con todos os respetos, vir aquí a falar de que porque non traemos os proxectos de desescalada. Nós presentamos ao Goberno de España o martes, o proxecto de desescalada. E nos lo van a dicir o venres ou o sábado. Isto é razonable, pero si temos todas as competencias sanitarias, si os pacientes son do Servicio Galego de Saúde, non son do Goberno Central, si a responsabilidade de atender os pacientes é unha responsabilidade do Goberno Autonómico e do Presidente dunha comunidade autónoma, non é unha responsabilidade do Presidente do Goberno de España, que só ten 2 hospitais, Melilla e Ceuta. Sabe vostede como se facían os test en Melilla? Sabe vostede que o Hospital de Melilla non tiña unha PCR? Sabe vostede que as mostras no Hospital de Melilla se recollían e se mandaban a Madrid para ser diagnosticadas? Cree que vostede pode dar órdenes de como se xestiona a sanidade pública do país? Si levan 20 anos sin xestionar a sanidade e agora resulta que temos que estar sometidos ás órdenes do Ministerio de Sanidade correspondente, pero que falta de respeto é isto, é co silencio cómplice dos nacionalistas en Galicia. Sí, señorías, sí, co silencio cómplice dos nacionalistas en Galicia, sí. Señorías, un pouco de respeto pola verdade e un pouco de respeto pola autonomía de Galicia. Que me iba a decir a min, señoría, que ahora resulta que o Partido Socialista e Podemos interpretan a autonomía e a España constitucional en base a un estado de alarma. Alá vostedes se sigan alarmando a población pola súa incompetencia, señorías. O que lles podo asegurar é que, mentras esteamos en Galicia, vamos a seguir dando a mellor sanidade pública posible. E os datos me remito e os resultados tamén. Mire, como pode dicir vostede que pechamos centros de saúde cando estamos construindo 66 centros de saúde? 39 rematados, 9 en construcción, 9 reformados. Pero como se pode vir aquí a dicir que pechamos centros de saúde cando estamos facendo centros de saúde novos? Como se pode dicir que pechamos hospitais cando equipamos completamente o Hospital de Lugo e construímos o hospital máis grande de España na última década, o Hospital Público de Vigo, e ampliamos as urxencias do bloque cirúrxico no Hospital da Coruña, e ampliamos e fixemos un edificio de hospitalización completo en Ourense, e ampliamos o Hospital do Sanés e da Mariña, e estamos ampliando as urxencias do Barbanza, licitamos o gran Hospital Público de Pontevedra e estamos en obras na reforma integral e ampliación do Hospital de Ferrol. Como podemos negar esos datos simplemente porque son un presidente do Partido Popular de Galicia? Vostedes creen que os militantes do Partido Popular de Galicia non temos dereito a falar de sanidade do país? Vostedes creen que nós non temos dereitos para falar dos servicios públicos? Pero realmente se pode ser tan sectario. Pero vostedes creen que esta tasa de letalidade, que é como se mide a calidade dos servicios públicos, esta tasa de letalidade que é o número de falecementos por contaxio, que estamos Melilla, Ceuta e Galicia, a primeira comunidade autónoma de España, no número de falecementos por contaxiados, creen que isto non é un aval da sanidade pública que tenemos neste momento? Cree que isto non é como consecuencia da sanidade pública que temos neste momento que vostedes non deixan de degradar cada vez que suben a esta tribuna. Pero vostedes creen que este mapa, que a transmisión comunitaria do virus en blanco prácticamente en Galicia nos últimos 3 días, 285 concellos sin virus intracomunitario, cree que isto non é un bo plantexamento da prevención, da saúde pública e da epidemioloxía no país? Ou nos últimos 7 días, 248 municipios sin virus intracomunitario e agora resulta que temos que depender do sábado que nos digan se podemos abrir ou non podemos abrir o territorio? Vamos a constreñir Galicia por provincias? Nunca o señor Javier de Burgos pensaba
que as súas delimitacións territoriais servirían para xestionar unha pandemia. Ahora resulta, señoría, que os ciudadanos de Lalín e de Silleda non poden vir ao Hospital de Santiago porque, como son de Pontevedra, non poden entrar na provincia da Coruña. Pero realmente vostedes queren falar en serio da sanidade do país e tomar en serio este país. Mire, señorías, teño a honra de representar a Galicia durante esta pandemia, de ser o seu responsable. E a bo fe que non teño máis interese que acertar. E por iso non me preocupa en absoluto algunhas das consideracións que escoitei hoxe, porque creo que non teñen ningún plantexamento sólido. É dicir, con 3.700 profesionais máis na sanidade pública neste momento, con 1.700 profesionais máis que contratamos dende que iniciou a pandemia na sanidade, con máis de 1.100 persoas que contratamos nas residencias da terceira idade. Resulta que agora se nos ven a imputar determinadas decisións do Goberno central, pero, señor Sánchez, se vostedes teñen a vicepresidencia segunda que é a dos servicios sociais, pode dicirme algunha medida que adoptase a vicepresidencia segunda do Goberno de Podemos en relación coas residencias? Unha medida. Unha medida. Cero, señorías. O que acaba de dicir o portavoz do grupo parlamentario, o único que fan é disminuir os fondos da comunidade autónoma a través da enmenda á totalidade do plan concertado aos servicios sociais, que é o que viña utilizándose en todas as comunidades autónomas dende fai décadas. Dende que chegaron os servicios sociais para o Goberno de España, en Galicia non teñen ningunha prioridade. Ao contrario, disminuir os fondos adicionais. Señor Sánchez, non volvo a falar de residencias da terceira idade. Eu propoño, porque simplemente decir aquí que si o porcentaxe de contagios nas residencias privadas é superior ás públicas, pero, señor Sánchez, se hai 3.500 plazas nas residencias privadas e 3.500 plazas nas residencias públicas e 18.000 nas privadas, como non vai haber máis contagios en 18.000 que en 3.500? Como se pode manipular este tipo de consideracións? Mire por onde que me ven a felicitar de forma explícita a xestión que facemos das residencias públicas. Porque considera que efectivamente o número de contagios en residencias públicas é menor, grazas en nome de todos os profesionais das residencias públicas. Lamento que non veña aquí a felicitar a todos os profesionais da sanidade pública que teñen os datos que acabo de referir. Pero isto é, señorías, o que quedará no diario de sesións, e iso é moi importante. O plantexamento durante a pandemia dos grupos parlamentarios quedará reflexado no diario de sesións. E isto creo que ben merece a pena releelo. Señor Caballero, non ten por que vostede imitar a señora Lastra. A señora Lastra xa se dedica a chamar cacatúas a súa jefa do grupo parlamentario socialista xa se dedica a facer o que vostede fai aquí, pero vostede aquí non ten dentro do seu ámbito a responsabilidade de defender o señor Sánchez. Non se dá conta que non estamos no Congreso dos Deputados. Vostede defenda o que pense, pero se vostede non ten ningunha autonomía para pensar como Partido Socialista de Galicia, deixelle o turno de portavoces a señora Lastra e xa está. Como que non nos anticipamos? Se o 27 de febreiro constituímos a Comisión COVID no Goberno da Xunta de Galicia, como que non nos anticipamos? Se o 1 de marzo empezamos a comprar UCI, señoría, e a contratar 66 personas, está o diario das roldas de prensa do Consello da Xunta, como que non nos anticipamos? O que nos anticipamos, señoría, é non unhos días nin unhas horas, senón 17 días. Que ocurriría en España se o 27 de febreiro en Moncloa se constituíra a Comisión do COVID? Que ocurriría en España se o 1 de marzo se activara o estado de alarma sanitaria e se propuxera a todos os servicios de saúde incrementar o número de respiradores e o número de camas UCI? Que ocurriría se dende o 1 de marzo se prohibiran, como deberían de prohibirse, polos datos do sistema de alarma epidemiolóxica que teñen os estados, conectados coa Organización Mundial da Saúde, se prohibiran todo tipo de acontecementos masivos no país? Que ocurriría, señor Caballero?
Esa é a pregunta que o Partido Socialista deberá de contestar algunha vez na nosa historia. Que ocurriría, señoría, se nos tomásemos en serio e non por cuestións ideolóxicas as cousas que se puderon facer dende aquel 27 de marzo que a Xunta constituiu a Comisión COVID, aquel 15 de marzo que o Goberno de España estuvo mirando para outro lado. Mire, non veño aquí a defender a ningún presidente autonómico. Teño boa relación coa inmensa maioría. Pero decir ou imputar a un presidente autonómico que non pode pechar unha comunidade autónoma, pero non se dá conta que os presidentes autonómicos non podemos pechar as autovías. Pero se agora o presidente autonómico non pode nin dicirlle aos galegos se poden salir a pasear, aínda que vivan en núcleos de población de 200. E agora resulta que no meu pobo que lle digo a xente dos Peares, e vostede que me propón? A xente que nacimos por uns metros na provincia de Ourense, lle parece ben que podamos cruzar a ponte ou lle parece eso excesivo? E se volvemos a cruzar a ponte do tren, despois de entrar na provincia de Lugo, volvemos á provincia de Ourense. Podemos ou non podemos? Podemos comprar o pan ou non? Podemos ir á farmacia ou non? Para ir á farmacia hai que pasar pola provincia de Lugo e volver á provincia de Ourense. Pero non se dá conta que isto é un disparate. Non se dá conta que isto simplemente é o mando único, que é simplemente descoñecer a realidade do país. Cando un non ten problemas, comparte as solucións. E cando un se cree propietario da verdade, nin constituye comisións de expertos clínicos, nin constituye comisión de expertos económicos, nin fala cos grupos do Parlamento. Por iso, me gustaría simplemente que os galegos entendan e se enteren de que despois das reunións da Conferencia de Presidentes nos reuníamos. Por que? Por que hai que ocultarlo? Por que hai que ocultarlo? Dúas veces non me reunín, sabe por qué? Porque non tiña nada que decirlle. Pero, señora Pontón, se me reúno con vostede o domingo e comparezco no Parlamento a mesma semana, que quere que lle diga? Se xa lle dixemos na videoconferencias que era moi simpática, señora Pontón. Se ademais non era unha comparecencia para explicar o que ocurría na Conferencia de Presidentes, non. Vostede me facía todas as preguntas que nada tiña que ver coa Conferencia de Presidentes. Como están as residencias, como están o número de contaxiados, cantos test fixemos, cantos deles son PCRs, cantas PCRs é por persona, igual que o señor Caballero ou o señor o señor Gómez Reino. Me preguntaban o que querían. Era unha comparecencia no senso estricto que duraba 2 horas. E non se retransmitía porque entendíamos que o que tiñamos que facer en aquel momento era estar xuntos. E depois, cando salían, decían un titular absolutamente distinto do que faláramos dentro. Todas as propostas que vostedes concretaban en titulares estaban respostadas. Que se non dou información das residencias, toda a información que vostedes quixeron, se veu a Consellería de Política Social, se villeron máis de 6 conselleiros e verán todos os conselleiros en Diputación Permanente, cousa que non ocurriu na historia do país. En Diputación Permanente con este Parlamento disolto comparezo 2 veces ao mes, por acordo maioritario dos grupos, cousa que non ocurre en períodos ordinarios. Pero, señorías, exactamente de que se nos acusa. Mire, eu comparecín hoxe con moito gusto para expoñer cal é a situación actual e cal é a situación que queremos que pode producir nos vindeiros días. E comparecín hoxe para acreditar que a fase crítica da pandemia entre todos a temos superada. E comparecín hoxe para decir que a pandemia sanitaria se pode convertir nunha profunda pandemia económica e social. Comparecín hoxe para acreditar que temos unha posición sanitaria sólida, que temos a maioría dos concellos sin virus de transmisión comunitaria, a inmensa maioría, 2 de cada 3. Comparecín hoxe para decir que creo que estamos en condicións de abrir Galicia e que os galegos da Coruña podan ir a Pontevedra e que os galegos de Lugo podan ir a Vigo e que os galegos de Vigo podan ir a Ferrol, asumindo a miña responsabilidade. Porque non me deixen xestionar a responsabilidade que me corresponde constitucionalmente e estatutariamente. Polo estado de alarma, que vostedes firmaron. Pero realmente é necesario invalidar as competencias dun presidente autonómico neste momento? É que realmente vostedes creen máis no Ministerio de Sanidade que non xestiona ningún hospital, salvo Ceuta e Melilla, que os profesionais do Servicio Galego de Saúde? Realmente creen que estes profesionais van a solventar o que ocurra na Coruña ou o que ocurra na área do Salnés? Pero realmente esta é a proposta do estado de alarma que vostedes plantexan. Cumprimos os requisitos e estamos preparados para abrir. Esa é a nosa proposta.
Veremos a ver cal é a resposta o sábado pola noite ou o venres das súas autoridades mando único. E por iso é fundamental o diagnóstico precoz. E cando vimos a dicir que somos a comunidade autónoma con máis test epidemiolóxicos feitos en España, creo que vale a pena poñelo en valor. Ou cando o Hospital de Vigo foi o primeiro hospital de España en facer test sin saír do coche para garantir a saúde dos ciudadanos, dos pacientes e dos profesionais. Ou cando nas próximas 24 horas vamos a ter o resultado dos primeiras 50.000 test que fixemos en Galicia, os test do Goberno de España. Os mesmos test que vostedes querían que se utilizaran para diagnosticar as residencias, agora resulta que non lles vale para facer unha enquisa. Pero realmente, si fixera o que vostedes me mandaban, que era utilizar os test para facer o diagnóstico dos maiores, vostedes probablemente estarían denunciando o Servicio de Saúde e os servicios sanitarios por facer o que vostedes querían que fixera. Señorías, testamos a máis de 26.000 profesionais do Servicio Galego de Saúde, prácticamente todos os que tiveron algo que ver de forma directa co COVID, e queremos testalos a todos. Testamos o 100% dos residentes da terceira idade, os 25.000 e os traballadores, e queremos seguir testando. E acabamos de decir que adquirimos 400.000 test en Galicia, de doble banda, 100.000 xa nas instalacións do Servicio Galego de Saúde, gracias a unha empresa galega, Inditex. E acabo de decir, señoría, que hai unha proposta do Servicio de Microbioloxía de Vigo que será, sin dúbida, si se confirma, unha das propostas máis intensas e máis revolucionarias e máis eficaces de Europa, que é facer test pola técnica de pooling e poder facer test masivos en centros de traballo, en centros sanitarios e en residencias da terceira idade e en as fábricas para intentar que Galicia sexa un lugar seguro. Señorías, acabo de plantexar que necesitamos un sistema de peche e apertura dinámico e preciso que estamos dispostos a executar. E acabo de plantexar que o lógico sería ter un protocolo único para todos os sectores económicos do país. Un protocolo feito por os responsables do mando único que mandan, pero non xestionan. Eles mandan e nós traballamos. Esa é a gran diferencia entre un mando único que ten autoridade e un mando único que solamente ten poder. E o poder e a autoridade son cousas ben distintas, señorías. Volvo a insistir, non ten sentido un estado de alarma sine die. Un estado de alarma que pode durar meses, semestres, anos, ata que saia a vacina. Agora se abre a porta coa gobernabilidade. Esperemos que sexa efectiva. Pero a decisión que acaba de anunciar o Ministerio de Sanidade, que nos vamos a enterar se os galegos podemos pasar de unha provincia a outra o sábado, cando isto empeza a rexir o luns, é algo sorprendente. Por iso, vamos a seguir plantexando a posibilidade de moverse dentro de Galicia e a posibilidade de, se hai un foco, actuar nun concello, zona básica de saúde, ou nunha comarca, distrito sanitario, ou se é necesario pechar un área, pero nunca pechar unha provincia. Vostedes saben o impacto para os autónomos dos que falaba o señor Sánchez, responsable do seu partido do Ministerio de Traballo en España. O impacto dos autónomos, que o que fixeron foi que teñen que pagar as cuotas dos autónomos. Esta é a proposta do Goberno Central. Esta é a proposta. E resulta que agora pechar unha provincia, sabe vostede o que supón para os autónomos de Galicia non poder sair dunha provincia a outra para poder traballar? O que supón, despois de todos estes tempos, ter que estar escoitando que se Galicia non abría os mercados de abastos, os mercados municipais ao aire libre, e cando resulta que tomamos unha decisión publicada no Diario Oficial de Galicia para abrilos, venga a Guardia Civil a pechalos. Pero isto é un estado de alarma. Pero este é un Estado constitucional. Levan esos mercados abertos en Euskadi e en Cataluña fai semanas. Por que non van vostedes a Euskadi e Cataluña a pechar esos mercados ao aire libre? E por que os gandeiros e os agricultores galegos son menos que o resto dos agricultores vascos cataláns? Que ocorre? Que ali non se pode utilizar o estado de alarma nas súas consecuencias e aquí sí. Señor Caballero, señor Sánchez, volvo a reiterar, isto é o que ocorre. Non teño ningún interés por confrontar. Ahora teño interés porque se aclare a realidade. Porque ainda encima resulta que hai membros do BNG que me imputan a min que onte se pechou o mercado de Carballo. Pero será un planteamento absolutamente cínico. Nós queremos abrir os mercados de abastos
no Concello de Carballo e o feito de que haxa un alcalde do BNG que non foi o alcalde o que o fixo. Hai outros responsables do BNG máximos que imputan ao presidente da Xunta de Galicia que se peche ese mercado. Pero, por que non lle contamos a verdade aos galegos? Se este Parlamento é para decir a verdade do que ocurre no país, e como verdade, pois mira, eu teño que decir que me sinto moi orgulloso dos cidadáns de Galicia, que teñen unha nota exemplar, 1.100.000 galegos sin poder salir das súas casas, simplemente porque o gobernador civil de Galicia considera que non se pode sair. Sin embargo, os asturianos poden sair. E eu, como presidente da Xunta, confronto por decir isto. Vostede lle parece normal que nun núcleo de población, polo feito de que o seu concello teña 5.001 habitantes, caso de Cerceda, non se pode salir da casa nun núcleo de población de 200 e de 300? Pero isto, que sentido ten? Pero vostede, señor Caballero, realmente está detrás de todo isto? Vostede realmente firma e asina ese comportamento? E vostede cree que eu me vou a calar? Pero non se dá conta que eu non respondo ante ninguén máis que ante os galegos e as galegas que viven nesos núcleos. Con todos os respetos, os galegos temos unha paciencia, comando único, increíble, increíble. Se non chega a ser un pobo disciplinado, un pobo humilde e un pobo pacífico, evidentemente hai cuestións que non podíamos aceptar de ningún xeito. O feito de que aquí non podamos abrir os mercados, o aire libre, en outras comunidades autónomas sí. O feito de que aquí se diga a un pescador por que vai a pescar, porque a Xunta de Galicia, no exercicio das súas competencias de acordo coa CECOP, o autorizou. E senón, que se denuncia a comunidade autónoma, e non a xente que vai a pescar. Pero cal é o problema para ir a pescar nun río? Que pasa? Que non hai distanciamento social? Pero cal é a cuestión de que temos que acreditar para ir a regar as leitugas ou as cebolas, temos que pedir autorización á Guardia Civil? Pero que país vivimos? Si resulta que os hortos de autoconsumo os galegos non os poden atender, non podemos atender os animais que teñen a xente nos povos de autosubsistencia, a maioría deles, e hai que pedirlle permiso á Guardia Civil. Esta é a súa interpretación do estado de alarma. Mire, señoría, a miña interpretación é que Galicia non vai a baixar a garda, vai a seguir traballando con humildade, pero, dende logo, exiximos respeto. Respeto á autonomía, respeto ao Parlamento, respeto ao Estatuto, respeto á Constitución e respeto á verdade. E non pasa nada por coincidir, señor Sánchez. Non pasa absolutamente nada. Non pasa nada por coincidir, señora Pontón. Onte, o BNG e o Partido Popular votaron o mesmo no Congreso dos Deputados. Se abstiveron no estado de alarma. Que lle parece, señor Caballero, que o seu socio de goberno en todas as institucións non faga o que vostede dice? Resulta que o irresponsable son eu porque digo as advertencias sobre o estado de alarma e resulta que despois o único diputado do BNG vota exactamente igual que o Grupo Parlamentario do Partido Popular e os responsables son eu. Pois mira, igual dirixo o BNG tamén, señor Caballero. Teña vostede cuidado, porque resulta, señorías, que durante esta pandemia aprendimos todos moitas cousas. Hai alguén que defende a Constitución, o Estatuto de Autonomía e o Parlamento de Galicia, e hai outros que defenden o seu partido, con independencia de que o seu partido acerte ou se equivoque. O importante é que Galicia acerte. Vais nada, moitas grazas. Gracias, presidente. Bueno, remata aquí a comparecencia e quero agradecer unha vez máis, queremos agradecer o traballo do persoal do Parlamento que fai posible estas comparecencias e tamén a todos os profesionais sanitarios e de profesionais tamén de outras ramas de actividade que cuidan da nosa saúde. Moitas gracias. Ahora continuaremos cunha pequena reunión os portavoces que temos que foron avisados xa onte desa reunión. Gracias. Levántase a sesión.